temos que darnos conta de que agora se están producindo durante os próximos casi os fines de semana, ata chegar a finais de marzo, con todos os congresos en todas as federacións, non? Por tanto, si habrá presencia federal, non podo precisar ahora de quen, pero pois pode ser, seguramente sí, porque además a súa intención é acudir aos congresos de todas as federacións, por tanto, pois podía ser unha opción, pero tampouco estou no momento de poder confirmar ou non. Bueno, creo que nos estamos representando ben que claramente o que o Partido Popular non quere prestar atención. Por certo, un Partido Popular que o vexo absolutamente desacomplejado, non? Xa con actitudes moi de dereita, moi ultras, non? Nese sentido, creo que además iso é moi pouco beneficioso para o noso país. Esa atención especial á Galicia real, que é moi diferente da que nos quere enseñar todos os días Rueda e o Partido Popular, é a que vai ser obxecto do noso traballo diario, por certo, en todos os ámbitos, non solamente no Parlamento Autonómico. O Partido Socialista é un partido que toma decisións no mundo local, que toma decisións no mundo estatal, que influye tamén en Galicia e en Europa, que cada vez, como vemos, nos influye máis. Bueno, todo eso é o que vai a formar parte do noso marco operativo político durante os próximos meses con unha maior intensidade, non lle oculto, que nos últimos meses.